Rianxo converterase esta fin de semana nun dos epicentros do remo galego coa celebración dunha nova xornada da Liga Galega de Traiñeriñas de veteranos e veteranas. A competición reunirá a máis de 15 embarcacións de toda Galicia. O Peirao de Rianxo acollerá este sábado a partir das 4:30 da tarde unha nova cita da Liga Galega de Traiñeiras de veteranos e veteranas, unha proba que alcanza xa a 11ª edición na categoría masculina e a 5ª na feminina. Esta proba dentro do circuito da Liga Galega de Traineras de veteranos e veteranas que faremos no Concello de Rianxo, concretamente no Peirao de Rianxo, este sábado a partir das 4:30 da tarde. Por a parte dos veteranos vamos pola edición 12ª, non? Sí, e polas veteranas a 5ª edición de veteranas. A competición contará cun importante nivel deportivo e cunha ampla participación de clubs de diferentes zonas da comunidade, reunindo a un total de 16 embarcacións. Vai haber xente remeros que ganaron algo todo dentro do banco fijo, o tema dos veteranos. E mulleres tamén hai algunha que está aí remando que tamén ten o seu mérito que ganou xa as súas cousas tamén no seu tempo. Todo isto, claro, vai cada día vai a máis. Somos 17 equipos, 6 femininos e 11 masculinos, ahora mesmo. Isto vai medrando. Nós, no caso de Rianxo, levamos 14 anos remando en veteranos. Agora fixe unha liga formal, o seu consenso, coas súas... Bueno, isto vai a máis. O campo de regatas estará instalado fronte ao Peirao rianxeiro e adaptarase ás distancias oficiais da competición. O noso campo de regatas, neste caso veteranos, faise nun campo de trainerillas, que son 3.000 metros, 4 longos de 750 metros. E no tema das femeninas, fan 2 longos de 750 metros, que ven sendo 1.500. Entre os clubs participantes haberá representación do Brabanza e tamén doutros puntos da costa galega. A regata servirá tamén para seguir impulsando o remo feminino veterano, unha categoría que continúa medrando nos últimos anos. O equipo feminino de Rianxo naceu da iniciativa dun grupo de nais vinculados ao club de remo e conta actualmente cunha 20ena de integrantes. Que, bueno, este é o noso primeiro ano na Liga de Traíñas de veteranos e veteranas. E nada, empezamos aí en setiembre a entrenar en trainera. E nada, este é o noso primeiro ano, estamos enfrontando con moitísima ilusión. E nada, mellorando pouco a pouco. Rianxo vivirá así unha fin de semana marcada polo deporte e pola tradición mariñeira.